Dentro Televaral. Boas tardes, aquí informando o Televaral Juan Pico, aquí desde Nadia Leva, desde Lugo. Temos aquí ao tocayo a Xan. A ver, Xan, que opinas tú deste deporte que se vai practicar aquí hoxe, a billar? Pois nada, pareceme moi ben, nos desde o noso centro social do Nadia Leva pois apoiar esta iniciativa e vamos intentar facer o mellor posible. Pouco practicamos, pero bueno, non sei. Temos aquí á miña dereita a Borja. A ver, Borja, tú que opinas? Home, eu creo que este vai ser un deporte mundial en breves, non? Isto xa é olímpico será no que gañemos as medallas de ouro os galegos e nada, a ver hoxe que tal se vai, supoño que lles gañaremos os da Mariña, que tampouco parece que xoguen moi ben, e que tal. Para os da Mariña tamén, aunque teñamos na Mariña, estamos ben blancos, ben ves. Esta é Xela tamén do equipo do Nadia Leva. A ver, vamos falalo con Xela. A ver, Xela, que opinas tú? Bueno, pois eu creo que é unha boa iniciativa, nós, bueno, pois vamos a facer o que poidamos hoxe aquí, aí no Nadia Leva, a ver se veñen os máis xente a animarnos aquí, porque xa que aquí en Lugo, pois por lo menos que teñamos aí unha forza detrás nosa, que nos apoie. Vamos facervos unha pregunta, enchestes ben o banducho? Enchimos. É que para darlle ao carabullo primeiro hai que encher o banducho. Bueno, informou aquí Juan Pico para Televaral.